cinco nin par, pero unha historia vos veño contar dunha moza que afundiu entre a terra. Con Cores 4, Víctor e máis eu tiñámolo claro. Queríamos facer un himno. Era a última canción do espectáculo e tamén a máis importante, xa que servía como peche emocional e narrativo de todo o show. Ademais, ia estar interpretada polo personaxe máis relevante de toda a serie, o de Lara Boedo. E do mesmo xeito que ocorre na historia principal, todo o que ten que ver con ese personaxe acaba englobando tamén aos demais. Por iso, neste número musical, tiñamos claro que queríamos rematar por todo alto, cun gran final no que participasen absolutamente todos os actores e bailarines. Cores 4, teño que empezar dicindo que é o meu tema preferido desta secuencia de cancións. Primeiro porque foi o que máis me inspirou a hora de compoñer a nivel melódico, a nivel arranxos, e sobre todo porque foi o que máis, dende o principio, o que máis énfase lle puxemos tanto Martín coas súas direccións e as súas suxerencias, como logo eu a nivel inspiración. En canto aos arreglos do tema, estou super contento porque para esta ocasión contei con meu colega Iván, guitarrista na Orquesta Los Españoles, bueno, actualmente en Panamá. Como en todos os temas, escribín os arreglos en Guitar Pro, en tablatura, e eu mandeillos un xoves a noite e o venres a noite díxome que te parece, e son as pistas que se utilizaron no proxecto final, así que un auténtico placer. Aprendiu e gravou o tema en tempo récord e con unha calidade abismal. É un tema que sí que volve ter un énfase moi guitarrístico, así como o primeiro, non? Un pouco un peche de ciclo. E como moito sabredes, pois estou coa man que non podo tocar a guitarra, estou un proceso de rehabilitación, pero deixanme coller a guitarra libremente pois, uns minutos ao día, e aproveitei un pouco dese tempo que me deixaban collelo dentro do contexto da terapia para darlle un play a ver que pasaba, e o solo que quedou pois é o resultado de improvisar un pouco. Que non vos engañe, o que está dicindo Víctor con palabras modestas é que, despois de estar case un ano sen tocar, colleu a súa guitarra, conectou no ordenador e, nunha única toma e nun único intento, sacou esta auténtica locura. Quique, pincha o audio. Tamén volve a ver incorporar aí os teclados máis ochenteros, noventeros, como no caso de Cores 1, e sobre todo o emprego das voces auxiliares, non? Volve a aparecer o coro conformado polos bailaríns que logo coreografiaron o tema, non? Entón é como unha sensación de colectividade, de pertenza, que a min a verdade emociona. Gústame porque creo que se consigue transmitir esa mensaxe de colectividade como tema conclusivo que engloba un pouco esa mensaxe que queríamos transmitir, ¿no? De que ao final se pecha un pouco ese ciclo, todo remata onde empeza, pero tendo un pouco esa sensación de querer quedar en vez de querer marchar, que son os tres temas anteriores que mandan esa outra mensaxe, ¿no? As demais cancións de Cores falaban sobre os posibles motivos que levaban os persoaxes a abandonar a súa terra. Pero aquí queríamos darlle a volta. En Cores 4, a protagonista reivindícase a si mesma e expresa o seu desexo de quedar na súa terra para loitar unha última vez por o seu sono e ao mesmo tempo sanar as relacións cos seus seres queridos. É unha peza moi emocional que fala de reconciliación, esperanza e identidade e de como o anhelo de loitar por un soño compartido pode axudarnos a estar en paz. A letra non é da miña autoría, é da autoría de Emma López. Entre Martín e ela fixeron unha letra que, a verdade, foi copiar e pegar nas melodías que eu xa lle pensara a canción, e saliu solo. O tema a nivel vocal saliu solo. De feito, a demo graveina nunha toma porque estaba lendo a letra e dixen vou ver como encaixa, e encaixou como un guante. Así que estou super contento nese aspecto de como quedou a letra.
agradecer moitísimo a todo o equipo que estivo involucrado tanto na creación dos bailes como logo todos os actores. Hai non sei cantas voces que moita xente nin estivera nin se plantexaba estar nun estudio de grabación, miña casa, pero nun estudio de grabación gravando voces que fan que este proxecto pois sexa para min unha oportunidade de ouro, non? Os Voces de Lara quedaron impecables, de verdade, non me cansei, o sea, canseime de dicirlo en persoa, pero quero facer aquí unha especial mención a isto, porque realmente era a primeira vez que se puña diante dun micro, nunca o fixera antes, e cada vez que escoito o tema, erizase na pel. Que luego lo escuchas en contexto. Y queda un poco... Entón, eso, o traballo vocal de Lara queda espectacular, queda sublime, e como antes fixen aí os coros, pois penso que as nosas voces encaixan moi guai, penso que no último estribillo, onde acelera o tema, dalle un empuxe super guai, a interpretación queda espectacular. A posta en escena de Cores 4 foi pensada desde o principio, ao igual que a canción, como a máis ambiciosa de todo o espectáculo. Creo que o que mellor define a súa complexidade é o percorrido. Nos 3 números anteriores explorábanse 3 espazos diferentes: a praia, a rampa e o paseo marítimo de Ares. Ben, pois son neste número musical percórrese aínda máis. A coreografía comeza nun mercado montado no Parque Rosalía de Ares, e a partir de aí vai abríndose camiño polo paseo marítimo, a rampa e finalmente a praia, onde remata. É un número no que se avanza continuamente, pero non só iso complicaba, senón tamén o feito de que todos os bailaríns, que ata entón se repartiran entre os distintos temas, participaban xuntos neste. E o mesmo sucedía cos actores, que aparecen ao final da coreografía. E a verdade é que, aínda que era unha auténtica locura para ser un plano secuencia de toma única, todo tería saído casi perfecto de non ser por un detalle. Unha das bengalas que acendían os protagonistas ao final, a de Víctor, fallou e apagouse aos poucos segundos. Mentiría se dixese que o erro non nos fastidiou, pero é o que ten xogarse toda unha. En calquera caso, creo que sería un erro tirar por terra o traballo increíble de máis de 40 persoas por algo que non se pode controlar. A música composta por Víctor, a letra que me axudou a escribir Emma, a interpretación impresionante de Lara e o esforzo de todo o elenco e bailaríns fixeron que o resultado fose sencillamente espectacular. E sinceramente considero que participar na creación desta canción é unha das cousas das que máis orgulloso me sinto. Por iso creo que Cores 4 non é só o final do espectáculo, senón tamén o comezo do que está por vir.